Bou Films estrea nova curta e para a súa presentación volveron a elixir o Concello da Pobra. Chámase As Costureiras e está dirixida por Lois Vasallo. Trátase da terceira obra do director. Estrenamos a nosa segunda curta, que se chama As Costureiras, e ven sendo un proxecto que ten continuidade co anterior, que era das lavandeiras. Sería a segunda curta dunha serie de aproximadamente entre 5 e 6 que temos pensado facer. Ca temática da posguerra como fío condutor, a curta trata sobre o oficio das costureiras nesta época. Como explicou o director, ademais de ser un traballo só de mulleres, tampouco estaba ben visto pola sociedade. E bueno, o que pus aquí de manifesto na curta é o empoderamento da muller, como realmente non era así como se supoñía que tiña que ser o oficio, senón que era un oficio digno e que axudaba e aportaba na familia, na convivencia familiar. O equipo de Bou Films quixo contar con testemunhas da posguerra para tratar de chegar aos espectadores. O alcalde da Pobra quixo destacar o bo traballo da produtora. Que sempre os seus traballos foron un éxito ata agora, comenzaron con aquela curta Vaguas de Ouro, referida á loita contra a violencia de xénero, seguiron ca webserie e agora con estas dúas curtas que cada vez que vamos de estreno é un éxito e agora que o disfrutamos e todos os cidadáns. Despois da estrea, os alí presentes poderán gozar dunha charla cos actores da curta e tamén se achegará ata o Cine Elma a escritora Mari Vega. Curiosamente, Mari escribeu un libro das lavandeiras antes e ora ten un publica que se chama As Costureiras. Entonces, dentro da misteriosidade que ten toda a curta, tamén hai máis misterios externos, como sería ese. Lois Vasallo, director da curta, quixo agradecer a implicación do Concello da Pobra e a axuda da Policía Local e Protección Civil durante a rodaxe.